Está regresando a base para repostar. Hola, ¿qué tal? Muy bien, bueno, gracias. Bueno, gracias a todos. De Ourense a todos os compañeiros que o deron todo e que fixeron que cada día pois nos levanteiros emisoristas, algúns deles pois continúan feridos, pero por sorte só temos que lamentar danos. Eu quero agradecerlle a todos os que están aquí acompañándome nesta comparecencia e os que non poden porque siguen traballando aí dentro do CECOPI todo o traballo que fixeron durante todos estes días. Por lo tanto, moitísimas gracias á Unidade Militar de Emerxencias, imprescindible dende o primeiro momento e absolutamente profesional, como sempre. Hoxe tivemos que lamentar e agardamos que se resolva felizmente un accidente con feridos graves de la Unidade Militar de Emerxencias, trasladados un deles, polo menos, aquí está no Hospital de Ourense e o gallá que todo se resolva felizmente. Moitísimas gracias. Gracias, por suposto, ás unidades do Exército que nos acompañaron tamén. Decíamos que iban a desenvolver un labor fundamental e o están facendo tanto os destacamentos da Abrilat que se desplazaron aquí, da Abripac, todo o apoio que recibimos do Ministerio de Defensa e das unidades militares que estiveron apoiando. Moitísimas gracias tamén. Gracias, por suposto, á Guardia Civil, comentaba ahora co Teniente Coronel, todo o despliegue que fixeron, todas as patrullas, todo ese labor fundamental nos momentos en que era necesario mover a poboación, tomar decisións moi rápidas, nada fáciles de executar, imprescindibles. A presencia e a profesionalidade da Guardia Civil foi absolutamente fundamental e, ademais, ese labor que están facendo con persoal destacado neste edificio de investigación, o que decimos, o que digo sempre, respecto dos incendiarios. Un labor profesional que eu, como lle digo, sempre o que vexo, o gallá que poida dar froito canto antes e que as persoas que queiman o monte, que provocan incendios forestais, que sepan que están sendo investigados por magníficos profesionais. Gracias tamén á Protección Civil, tanto á Protección Civil da Delegación do Goberno como a todos eses centos de voluntarios os que intentamos coidar, dotar de material, pero que sempre decimos que o mellor son eles mesmos e que durante estes días fixeron un labor fundamental en apoio das forzas e corpos de seguridade, pois en todo o que había que facer respecto á poboación, apoio dos servizos de extinción, bueno, todo o que é necesario e que les fixeron magníficamente. Gracias ao persoal tamén da Xunta de Galicia, tanto o de emerxencias, con varios representantes no CECOPI que se ocuparon de todo o que ten que ver con alertas, con xestión de situacións moi difíciles, con facilitarlle, en definitiva, o labor os que tiñan que dedicarse a extinguir os incendios en unha situación tamén moitas veces límite, que creo que fixeron, como sempre, cunha magnífica profesionalidade en contacto tamén coa central do 112. Gracias tamén, por suposto, a Policía Autonómica, con todos os efectivos desplegados na provincia de Ourense, e que tamén fixeron, xunto coa Guardia Civil, un traballo fundamental e tamén na parte que se refire á investigación dos incendiarios. E gracias tamén, por suposto, á Diputación polos medios que puso a disposición do Servizo de Extinción da Xunta de Galicia e tamén gracias anticipadas polo que vai seguir facendo agora a hora da reconstrucción nesta provincia, que tamén vai ser a súa intervención, a súa implicación fundamental. E agradecen tamén, por suposto, os servicios de extinción. Tanto o máximo responsable en Galicia, que pasou moitos días aquí, con moitas ocasións con moi poucas horas de sono, eu le decía,
se notaba moitas veces, levaba, como creo que como casi todo o mundo, ¿no? Reflexado na cara o que foron estes días, e, por suposto, a todas as persoas que estiveron da Xunta de Galicia a pé de incendio, traballando para extinguilos e traballando para que eses incendios tremendos, estes incendios de sexta xeración dos que vimos falando estes días, non provocaran todavía moitos máis danos dos que xa provocaron, sobre todo, toquemos madeira, que poidamos sair de este episodio sin lamentar víctimas mortais, e ogallá que isto siga sendo así. E creo que todo eso está reflexado na persona de Sandra, que acaba de falar, acaba de recibir un aplauso dos seus propios compañeiros aí dentro, de todos os que a vimos traballar, ocuparse, centralizar decisións que eran moi complicadas nunha situación que por moito entrenamento que teñas, por moita experiencia, nunca pensas que te vai tocar, e estou seguro que está desexando que nunca máis lle toque, pero que lle tocou esta vez e o fixo con enorme profesionalidade. Eu non a coñecía, coñecina bastante durante estes días que nos vimos moitísimas veces, e cada día me sorprendí un pouco máis e sempre para ben. E, por lo tanto, se hai que, con todos os que están aquí, cos que están dentro, cos que están no monte traballando, hai miles de persoas que o deron todo, pero si hai que encarnarlo todo nunha cara, nunha persona que resuma todo o esforzo que se fixo e a enorme profesionalidade dos mellores equipos de extinción de España, e o direi as veces que faga falta, esa persoa é Sandra, e eu quería agradecer hoxe personalmente outra vez. Hoxe, e creo que non me esquezo, bueno, os que están aquí, insisto, e todos os que non poden estar, pero que traballaron e siguen traballando. Hoxe levantamos a situación 2 na provincia de Ourense, que se declarou, é unha declaración excepcional que hubo que facer, xa parece que pasou un montón de tempo, pero foi o martes 12 de agosto, cando, ante a situación que estaban tomando os incendios e todas as previsións do que estaba por vir, tomamos esa situación, esa decisión excepcional, sabendo o coste e o que supoñía e o que iba a implicar a partir dese momento. Creo que foi a decisión aceitada e a que permitiu facer todas as cousas que hubo que facer durante estes días e tomar todas as decisións que se tiveron, que se tomaron. Estábamos desexando levantar esta situación 2, pero, lóxicamente, porque eso implicaba que as cousas estaban mellorando. Afortunadamente, e como digo sempre, sin baixar a guardia, as cousas melloraron gracias ao traballo destes centos, miles de profesionais, e, por lo tanto, hoxe, na súa reunión da mañán, o CECOPI tomou a decisión de levantar a situación 2 respecto dos incendios de Ourense, co cal, neste momento, en Galicia, si os datos de hai media hora son correctos, só temos no incendio de Porva de Brollón, que empezou no día de onte, declarada a situación 2. O resto, hai 3 incendios activos agora mesmo. Chegamos a ter 10, 11 incendios, o 12 algún día, recordaban vostedes igual que nós, e, polo tanto, esta situación sigue sendo de traballar, de moita concentración e moita dedicación, pero, lóxicamente, nin a situación nin as perspectivas que veñen estes días o gallá que se parezca moi pouco o que tivemos durante todo este tempo. Por lo tanto, é un día de agradecementos. A tempada de incendios, por desgracia, non terminou. Agora esperemos que a meteoroloxía nos dé unha pequena tregua, pero sabemos todavía que quedan moitos días complicados, o gallá que non como estes que acabamos de pasar, e, polo tanto, todo operativo e todo o que hai que ter en marcha e alerta, por suposto, continuará. Eu desexo canto antes. Onte había unha nova detención no Concello de Arbo, esta mañá me parece que se producía unha no Concello de Melide, creo, e o gallá que as investigacións prosigan, e o gallá que si se pode determinar culpabilidades, os responsables sean detidos, postos a disposición da xustiza, e si se demostra que eran culpables, que caiga sobre eles, como vimos dicindo estes días, todo o peso da lei e que sirva como aviso a presuntos ou a xente que este pensando en facer o que eles fixeron, que poden pagar as consecuencias que o galla, se son culpables, paguen. Toca agora a fase de axuda ás persoas danificadas. Hoxe mesmo celebraba o Consello de Ministros
un consello sobre este tema. Eu volvo a decir, confío en que os compromisos adquiridos aquí na visita do presidente do goberno, que eu volvo a agradecerlle, sobre todo se se traduce en cumplimento deses compromisos, que agardo que sí, terá a continuidade coa que aquí mesmo na cidade de Ourense celebraremos o venres Xunta de Galicia Consello Extraordinario tamén para aprobar as nosas axudas que se publicarán de xeito inmediato os sábados se é posible, para que os danificados poidan empezar a facer as súas solicitudes e comenzar a recibir as axudas canto antes. Isto é o seguinte que temos que facer e temos que facer rápido. E despois estará a mirada a máis, iba a decir, a medio prazo, casi ten que ser tamén inmediato, e tamén despois coa perspectiva de facer as cousas con un pouco máis de tempo, analizar todo aquilo que se pode mellorar en materia de prevención, en materia de ordenación, en materia de reforzo dos servicios de extinción. Creo que destes días sacamos experiencias todos, non só as administracións, creo que os cidadáns tamén, os propietarios de parcelas tamén, en definitiva, todo o mundo, que espero que aproveitemos para, si chega unha estación como esta, outra vez, que agardo que non, nos colla aínda mellor preparados. Sempre se pode estar mellor preparados, sempre se pode facer mellor, pero sinceramente creo que os profesionales que os me rodean fixérono francamente ben e eu queríamos facer este acto público de levantamento desta estación, sobre todo como homenaxe ao traballo que fixeron e que se coñeza, que Galicia coñeza e toda España coñeza que aquí hai magníficos profesionais que estiveron á altura nunha situación moi complicada. Moitísimas gracias. Sí, no las conozco. De hecho, si tienen que estar, se aprobaron esta misma mañana, no he tenido tiempo de verlas. Pues es igual que las que vamos a aprobar nosotros. Ojalá pueda valorarlas positivamente y eso supone que cubren todas las casuísticas que hemos tenido estos días, que son variadas, y sobre todo, que es casi tan importante como aprobar ayudas, que después en tramitación sea sencilla, bastante tienen los damnificados para encima meterles en una tramitación farragosa y que se puedan pagar rápido. Creo que eso es lo que define una buena convocatoria de ayudas. Rapidez en la convocatoria, sencillez en la tramitación y rapidez en el pago. Si es así, es lo que vamos a intentar. Yo puedo responder por las que vamos a convocar nosotros. Si eso también lo hace el Gobierno central, es el fruto de lo que ha aprobado el Consejo de Ministros, pues estará bien hecho y nosotros, por supuesto, lo reconoceremos así. Y además espero que estemos coordinados, porque al final vamos a actuar sobre el mismo territorio, sobre los mismos daños y probablemente haga falta ese esfuerzo conjunto que el presidente del Gobierno comprometió y que yo espero que sea una realidad. Y respecto a la segunda pregunta, yo creo que durante estos días, yo por lo menos lo he intentado y espero haberlo conseguido, hacer un ejercicio de transparencia porque la gente además quería saber, necesitaba tener información y he intentado comparecer prácticamente, y sin prácticamente, yo creo que todos los días durante los días más intensos de los incendios, explicar lo que estaba pasando, explicar cómo veíamos las cosas. Muchas veces me escucharían ustedes decir que no era optimista, y porque es lo que tenía que decir, no lleva nada decir una situación diferente, no contarle la verdad a la gente. Y por lo tanto yo esta transparencia que he intentado observar, someterme siempre a las preguntas que ustedes consideran oportuno hacer, voy a seguir practicándola y eso, lógicamente, ahora que pasa esta situación tan directa, entiendo que todo eso se traslada al Parlamento y mi voluntad de transparencia se va a seguir manteniendo, por supuesto. Bueno, eu falei bastante co presidente Núñez Feijóo durante todos estes días, estuvo aquí un día, falamos continuamente, el foi presidente da Xunta de Galicia, por lo tanto, xa tive que pasar algunhas crisis incendiarias, sabía perfectamente do que estábamos falando e o que se podía facer. Por lo tanto, tivemos ocasión de intercambiar moitas impresións e o que vin onte polas medidas que anunciaron e que, bueno, moitas das cousas que falamos e moitas das cousas que eu creo que vou facer estaban nesas medidas. Por lo tanto, adiante. Eu creo que vou que as propostas, algunhas se poderán levar adiante, ademais, ahora mesmo non é a súa responsabilidade facelo, pero eu creo que está ben facer este tipo de propostas coa intención de mellorar, e eu creo que hai algunhas, todo o que ten que ver cos incendiarios, e algunha máis, que sería moi conveniente, goberne quen goberne, que se leven adiante. Bueno, yo creo que todo lo que tenga que ver con el control de las personas, ya si están condenadas además por este tipo de delitos,
razón de más. Cuanto más control haya, cuanto más seguimiento, cuantos más medidas para evitar que vuelvan a cometer estos delitos, creo que esto no le puede molestar a nadie, sino todo lo contrario. Hemos visto de lo que son capaces los pirómanos en el peor de los sentidos y, por lo tanto, cuanto más control, yo ya no tengo la capacidad suficiente para decir efectivamente cómo habría que aterrizar, qué es lo que habría que hacer, pero la propuesta de tenerlos cuantos más controlados mejor y evitar que vuelvan a delinquir, aparte de descubrir a los que todavía no han sido detenidos, a mí eso me parece fantástico. Y espero que cuando todo esto esté más calmado no nos olvidemos de eso que sigue siendo fundamental. La inmensa mayoría de los incendios con los que hemos tenido que luchar durante todos estos días eran incendios provocados y, por lo tanto, eso no lo olvidemos nunca. Bueno, eu non me podo meter nas decisións dos xuíces. Ao final son os que, cando se expoñen a disposición pola Guardia Civil, pola Policía, os xuíces teñen que valorar e tomar as decisións. Eu dixen que cando a Fiscalía falou de prisións preventivas me parecía unha boa medida. A partir de aí, o que decidan os xuíces, eu agardo, estou seguro, de que os xuíces, cando toman estas decisións, son conscientes do que está en xogo e son conscientes de que unha persoa a que se imputan varios incendios, si sigue en liberdade, por eso volvo a entroncar coa pregunta anterior, si sigue en liberdade, probablemente xa moitas posibilidades de que poida volver a facelo, pero xa valorar as probas, valorar a gravidade para a prisión, eso non me corresponde a mí. Bueno, eu sí, escoitei onte a presidente de Asturias falar diso. A mí todo o que sea mellorar e cooperar entre nós, somos fronteirizos. Tivemos incendios que viñeron de outras comunidades autónomas, algúns pasaron, por lo tanto, toda esta coordinación está ben, é unha demostración máis de que isto non é só unha cuestión dun territorio concreto no que se produce o incendio, é moito máis global. Nós por eso pedíamos a implicación de todas as administracións. Non sei exactamente que ten pensado o presidente de Asturias, pero, bueno, primeiro que xa temos unha relación moi intensa en moitas cousas e falar destes temas a mí non me parece mal, por suposto. Bueno, es lo que estábamos hablando. Empiezo por la segunda. Nos enfrentamos a, todos los expertos lo dicen, a un nuevo tipo de incendios con los que hasta hace bastante poco tiempo no había que enfrentarse, de esta virulencia, de esta velocidad en el desplazamiento, de esta imprevisibilidad muchas veces. Y por lo tanto, lo dijimos desde el principio, habrá que adaptarse los métodos de extinción, los medios a este nuevo tipo de incendios. Pues de eso estamos hablando. Y por lo tanto, tiempo habrá a partir de ahora de seguir estudiando. Ya se estaban estudiando, hay gente que lleva mucho tiempo o lleva un tiempo ya estudiando estos incendios y espero que eso se traslade a los métodos y a los medios de extinción para ser cuanto más eficaces mejor. Y respecto a la primera pregunta, mire, yo la verdad no tuve mucho tiempo estos días para prestarle demasiada atención a lo que decía la oposición, entre otras cosas porque durante los primeros días estuvo bastante desaparecida. Cuando decidieron que ya valía la pena ocuparse de todos estos temas, yo lo único que les pedí es que fuesen constructivos, hacer su labor de oposición, pero de forma constructiva. Si quieren hacerlo así bien y si quieren hacerlo de siempre, pues la gente tomará nota de lo que hacemos unos y otros, nada más. É o que están facendo estes días, precisamente, persoal da Xunta, da Axencia Galega de Emerxencias, que é o que ten que facer a primeira valoración, que é o que nos leva a convocar as axudas sobre esa base obxectiva, e intentaremos a ter unha aproximación de número de vivendas, incluso estamos falando tamén cos concellos, que son os que mellor coñecen as situacións, cales están habitadas habitualmente, cales non, en que estado estaban antes dos incendios. Lóxicamente, o venres non imos ter un diagnóstico exacto, pero intentaremos que se achegue o máximo posible e, por suposto, trasladar a valoración que teñamos. Para xa ter isto xa pasou noutras convocatorias das axudas, en ocasión de outros incendios, para ter unha valoración máis exacta, terá que pasar un pouco de tempo máis, aportar valoracións periciais, pero para ter unha primeira idea, o venres, e que espero tela, ese traballo de campo se está facendo agora mesmo. Recordemos todavía que hai incendios activos, a solo hai 3, pero todavía hay incendios que están estabilizados y controlados, ainda non extinguidos, e, por lo tanto, todo eso dificulta estes traballos. Tanto, unha aproximación exacta, o venres non imos tela, unha aproximada, sí. Bueno, ya un poco lo contesté antes. Los que lo hacían de buena fe, todo el respeto. Los que lo hacían como siempre, simplemente vuelven de sus vacaciones o interrumpen sus vacaciones
para hacer la política de corto alcance de siempre, pues se califican por sí mismos, sinceramente.